Como sabedes, todos os xoves pola tarde, Nusca Chousa comparten uns minutiños aquí na tarde de divulgación, de información, tamén de entretemento, no que aprendemos todos sobre como coidar as nosas plantas, a nosa horta, como plantar no noso horto. Todo iso, a partir de agora, deixa de ser un segredo, un misterio, con toda esa sabedoría que comparte Nusca cada xoves. Aquí neste tempiño tan xeitoso, o que lleimos así pouquiño a pouco quitando minutiños para que dea xogo. E cada vez son máis as preguntas tamén, Nusca, eso demostra o interese que ten a xente. Moi boa tarde, antes de nada, estou encantada, como sempre, de estar aquí. Non é que haxe secretos, o que pasa que, como deixou de interesar durante unha tempada, porque a xente xa dedicábase a outras cousas, cai no olvido. Entón, pois, secreto ningún, eu non teño secretos, e todos os que teño, pois, ofrezo-llos ao mundo inteiro. Completamente de balde, desde a Radio Pública Galega, cousa que agradecemos extraordinariamente, polo tanto, imos dar xa paso ás consultas que nos foron chegando, Iago, que son ben interesantes todas. Son ben interesantes, son bastantes, pero que saibades que temos sempre ese teléfono, ese WhatsApp aberto para recibir audios, para recibir mensaxes escritas, e o 627-751-962. Comezamos, pois, aquí dignos. Boa tarde, son María desde Sanxenxo. E fai uns días comentei a Nusca que estaban a vender uns allos en cuxa etiqueta poñía allo elefante, pero que non son como os que planta ela. Por fin puiden sacar a foto para ver se podes dicirme se estou no certo. Ademais, agradecerlle todos os consellos e información detallada da horta. Eu teño unha pequena e poño en práctica todo o que nos conta. Un bico e moitas grazas. O allo elefante é moi particular, o sea, non ten lugar a equivocación, porque é totalmente diferente ao allo blanco, ao allo rojo, ao allo negro, e ao todo tipo de allos que temos na cabeza, non? A mí tamén a impresión de que este non é. Porque como está dentro de unhas mallas blancas, non acabo de ver ben o interior, pero pareceme un allo blanco normal, un pouco máis grande ao mellor do normal, ou ao mellor é outro tipo de allo que tamén se chama elefante e que eu non sepa cal é. Pero os que eu teño, as cabezas son moi peculiares. Unha porque son grandes como naranxas grandes, e despois suelen ter entre 3 e 5 dentes de allo, nada máis, imagínate o tamaño deses dentes de allo, e a súa piel, a primeira capa pode ser blanca, pero despois é amarilla color café con leite oscuro, o sea, que non é como o allo normal. E a min estes pareceme que non son os que teño eu, que ao mellor é outra especie, porque no mundo hai miles de especies de cousas diferentes, pero que siga buscando. E se non, pois xa lle darei un par de dentes para que poda sacar unha produción adiante. Pero cambia o sabor dos allos elefantes? Sí, moitísimo, porque, saben igualmente a allo, pero é como moito máis suave. De feito, en Italia conócese como o allo dos enamorados, porque é o que se usa en moitas comidas e os enamorados non o comen para despois os bicos que non sexan con un sabor a allo intenso como o que temos aquí en España. O sabor é de allo, pero moito máis tenue, máis sutil, digamos, moito máis suave. Seguimos entón, dignos por aquí. Ora, teño unha pregunta para Nusca, como non ia ser. Teño unha árbore de xade de 7 centímetros. Puxena ao sol, estragóseme un pouco, paseina á sombra. Leva co mesmo tamaño 2 anos. Cales serían os cuidados básicos? Madre mía, si ten 7 centímetros, chamarlle árbol, esa persona é positiva a tope, así. Bueno, a ver, o jade é un tipo de suculenta, si fai 2 anos que ten o mesmo tamaño, ten un problema de espacio nas raíces, porque é unha planta que se pode dar casi á sombra total, á sombra parcial con intercalos de luz, ou a pleno sol. Mira o que che digo, o sea, a pleno sol é plantada na horta, porque eu sí que teño un árbol de jade, e está en fora a intemperie, o sea, teño como varias clases que hai varios diferentes, e teño, pois, non sei, 4 ou 5 ou así, diferentes. E danse perfectamente na intemperie. Si é que ten un tamaño tan pequeniño, porque 7 centímetros non é máis que así, ten o problema de espacio de maceta. Ten que desenterralo, poñerlle un sustrato novo e darlle máis amplitud ás raíces para que non frene a súa creatividade.
porque senón o que está conseguindo é facer como un bonsai. Ti se lle esclavizas as raíces a unha planta, o que fai é non crecer, quedase así chiquitina. Entón, espacio, que non frene a súa creatividade a terra. Por aquí dinos boa tarde, a primeira vez que plantei chícharos naceronme todos. Dende entón, cada vez que os planto non me nacen. Intentei no en sementeiro, pero púdrenme e aparecen uns gusanos brancos pequeniños. Que fago mal? Xa, mira, estou casi segura, por non dicir ao 100%, de que cando os planta a intemperie non é que non lle nasan, é que hai por ali, atención, un merlo, un corvo ou unha peja. Eses tres tipos de paxaros, ou calquera outro que se deu un tamaño considerable para poder comer un chícharo. Cando plantamos os chícharos, empezan a hinchar na terra ca humedad e volvense como máis tierniños. E cando empezan a sacar como o gomo para arriba da terra, ese cachiño verde, pois os paxariños, como dían con eles, pápanchos todos. E ti pensando, pois non me naceron. Eu recomendaríalle, que ainda está en tempo, recomendaríalle volver a plantalos na intemperie e cubrilos con unha malla térmica, porque lle vai a axudar unha malla térmica, manta térmica de cultivo, que é moi económica, moi lixeiriña, non tes que destapala para regar, podela reutilizar, vai a evitar unha que lle caian en riba unhas xeadas ou un frío intenso unha noite que llos queime, outra que veña un paxaro e que llos coma. E despois, cando sean grandes e teñan polo menos 10, 12, 15 centímetros, que lle saque a malla e que plante as patacas no outro lado para usar a malla. O sea, estou segurísima que é iso. E o dos bichiños é un tema aparte, porque calquera tipo de polilla, calquera non, pero hai moitas polillas que poñen os seus ovos nas vainas ou nas flores e depois os gusaniños nacen, van para dentro, para a vaina e alimentanse do aquel. Ese é outro tema aparte. E se lle pon aí un espantallo para evitar polo menos os paxaros, o mellor? Mira, os paxaros estánse volvendo cada vez máis inteligentes. E se lle pon un espantallo, miran para ele e din, ai, hasta me puxeron un de abrigarme por aquí. E sentarse neles, no, que van, xa non dan tanto medo. O que si funciona, que eu teño na miña horta, o que si funciona para ese tipo de paxaros é unha cometa espantapájaros, o sea, un tipo de cometa que voe máis alto que eles, porque ti se lle queres meter medo a un paxaro, tes que amosarlle algo que lle dea medo real, que lle dea medo de verdad. É que lle dá medo a un paxaro así, pois un paxaro que sea o triple de grande que é. Pois unha cometa de águia, por exemplo, voando así. Sí, que as hai, con unha corda bastante larga para que cando con pouquiño de vento planee ben e voe moi alto, entón, claro, este tipo de paxaros ven eso e digo, ui, isto xa está ocupado, vou ir á leira do lado. Ese sí que funcionan tamén. Pero bueno, que a malla térmica tamén evita o das heladas, o sea, fai un 2 en 1. Está ben. Por aquí dinos boa tarde a todo o equipo. Nusca quería facerche dúas preguntas. Vamos allá. A erva que se saca co sacho, que ten bastante terra, raíces, pódese botar a composteira ou hai que apartalas e tapalas para que pudran? Sí, bueno, e cal é a segunda pregunta? Ai, fagoche xa seguido. Vale, despois dinos. Xa que as raíces tardan moito en descompoñerse, outra pregunta é porque o abono da composteira está moi apelmazado, é bastante húmido. Moitas grazas polos teus consellos. Vale, pois nada, ten unha solución clarísima. Mira, a primeira, eso chamase cavar á mesa. Cavar á mesa, que hai de facer un vídeo, porque é verdad que hai moita xente que di, pero que faz cas ervas que, o sea, eu vou cavando e as ervas mismas sirven de abono. Primeiro hai que facer unha mesa, non? Bueno, o primeiro é facer un rejo, levantas, despois faz unha mesa. E iso é que un cacho, como dependendo que queiras plantar, pois 70 centímetros, por exemplo, chamase pelar. Pelar é meterlle a lajoña a esas ervas traendo consigo raíces. E esas que a mesma lajoña, con un golpe magistral, faz así, chas, e daslle a volta no rego que acabas de facer, que ten que ser un rego fondo. Entón, pos a erva do revés, que as raíces cara arriba. Vai a servir de abono porque se vai a descompoñer rapidísimo e non volve a brotar para arriba porque a pusestes boca abaixo. Eso é como se cava de toda a vida, quero dicir, á mesa. Cando non tes fresadora,
Cando non tes unha fresadora para arar e despois fresar, hai que cavar á man, o que fai o tractor faise á man. E faise así que la joña, o sea, primeiro un rejo, despois faise pelar á mesa, chamase pelar á mesa, que é quitar toda esa erva, botala do revés no rejo. Despois, en esa mesa limpa que acabas de deixar, faz o seguinte rejo e botas encima das ervas que acabas de botar no rejo. Ao mellor así é un pouco lioso, pero prometo facer un vídeo para poñer no meu canal de YouTube para enseñar a cavar á mesa, porque é simple, sencillo, e como di aquí a oyente, é verdad que tarda moito en descompoñerse porque é un tocón de terra moi duro. Ainda o trator, cando labra e despois hai que fresar para desfacer esa terra, porque está moi apelmasada e faise moi duro e non se descompoñería rapidamente no que... E aparte que lle fai falta ali, estarías quitando terra continuamente do sitio no que cavas e acabarías facendo unha cova, sabes, se vas quitando sempre terra. E a segunda, que di que ten o composteiro, é húmedo, apelmasado, eso é, pero sin lugar a dudas, porque bota demasiado nitrógeno. Quero dicir, bota demasiadas cousas verdes. Unha composteira ten que ter un equilibrio perfecto, xusto, bueno, non perfecto, pero un equilibrio entre nitrógeno e carbono. O sea, cousas verdes e cousas secas. E hai que ir facendo como capas, porque se botamos todo solo seco, imagínate, pois as follas todas aquelas, agora que estou podando a viña, botolle as cepas da viña, ou estou podando os árboles, eso todo é materia seca, o sea, materia con carbono. E non vas a conseguir que se descompoña porque tarda moito máis en descompoñer. Pero ao contrario, se está seguido cortando erva e botas sempre na composteira a erva que cortastes dos céspes, a erva que non sei que, a erva que non sei canto, eso é demasiada materia verde e o que fai é criar calor, porque chega a subir moito a temperatura e fai unha pudrición, e a pudrición trae humedad sempre, todo o que pudre con humedad. Entón, o equilibrio perfecto é cousas secas, cousas verdes. E a poder ser no medio sempre algúns jarabullos de haber podado un masanseiro, mañán un melocotoneiro, e intercalando capas de seco e húmedo para que non lle pasen esas cousas. E xa estaría. Eso está, genial. Por aquí outra persoa dinos que lle regalaron esta pola, que nos achega unha fotiño, de cacto de Nadal, quería podala porque está moi caída, pero ainda así ten flor. A pregunta é, pódese podar aínda con flor? E como facer para obter máis fillos? Metendo en auga, plantándoa directamente na terra, e despois, bueno, o de sempre, dinos que grazas como sempre, un bico para todo o equipo, e para a nosa influencer favorita, a nosa amiga de sempre, Celi Extremaduro, dende Amoedo, Pazos de Borromeo. Ah, que guai, sempre ten algo que nos contar, verdad? Bueno, pois un biquiño moi grande. A planta, o cactus de Navidad, é normal que estea con flor porque é unha planta que florece no inverno, o sea, florece con frío, aínda que tamén a podemos atopar con flores ao mellor na primavera, algo no verán, pero cando máis esplendorosa está e fantástica é con frío, o sea, nas navidades, por iso chaman cactus de Navidad. Dime que, sí, poder pode apodar, sempre, pode apodar, mira ti. O cactus de Navidad vai nascendo como se fora en... como dicir, como en pequenos cachiños encanados un ao outro que pode separar como en gajos. Para facer como esquejes, ten que ter en conta, se o cactus de Navidad, o cacho que quita, é como semileñoso, porque se é un cacho vello, ese pode enterrar directamente en terra. Pero, se o que quere facer esqueje é un cacho dos que son máis noviños, que todos son como gajos verdes a continuación un do outro, ese é mellor que o meta en agua para botar as raíces. Botas enseguida, Bueno, enseguida depende sempre da luz que lle dea, claro, non se fai un cosa dun día, non? A ver, non, dun día non, a mellor 15 ou 20 días leva lle ben. Pero ese eu metería en agua hasta que saque as raíciñas blancas e despois, sí, poñelo en terra. É unha cousa, porque estou falando non como é como en seccións, son como seccións idénticas que van nascendo unha a continuación de outra e fan como se fora un collar, sabes? Con adoas. Entón, se metemos en un vaso de agua cheo hasta arriba, se dentro do vaso de agua hai pois 5 ou 6 adoas que lle chamo eu, non sei como,
partes da planta, vai enraizar por todas elas. Entonces valas a ter que separar ou enterralas todas. Pero con que lle dea a agua a unha sola adoa, ou sea, a unha das partes solo da planta, se vai a sacar as raíces. Sabes, canto máis estea na agua, pois vai a botar raíces por todo. Non ten freno. A creatividade que fai Creatividade da planta, sí. Por aquí dinos, boa tarde, de forma posible quería preguntarlle á señora das plantas, a ministro rematoume xa, a señora das A plantas, señora das plantas... cal é a mellor lúa para podar as árbores? Para podar as árboles, mira, para podar sempre buscamos, o sea, a influencia da luna nas plantas, sobre todo máis en árboles, é que ca luna chea hai moitas máis horas de claridade, ten como máis forza e tira como da salvia para arriba, tira como da agua cara arriba, non? Entón, se estamos buscando podar o árbol, ás veces facemos como podas drásticas, vamos a esperar a que a luna estea en cuarto menguante avanzado ou en luna nova. O sea, sin luna, sin acción de luna. Ahora mismo creo que estamos na mitad do cuarto creciente e vai endevalo. A luna vai pouco a pouco para luna nova. Entón, pois, que pode cando poda, podamos cando podemos. Podamos cando podemos. Pero que se fije na luna que estea endevalo, que sea luna menguante ou que teña a luna nova. Pero é diferente se, por exemplo, quere quitar un esqueje para facer un inxerto. Iso é mellor en luna chea, porque cando ten máis salvia arriba, vamos a aproveitar como máis vitalidade nese pequeno esqueje para poñer en outra planta. Ten que ter como máis vida, non? Vai na ter ca luna chea ou ca luna creciente avanzada. Por aquí, un ointe que é Mari, que nos fala dende xuño. Comprei unhas coles de Bruxelas para plantar e a pregunta é canto tempo tardan en dar froito para ver onde as planto sen que me estorbe. Mari, fixaches moi ben preguntar, Mari, porque as coles de Bruxelas son unha cousa que un embarazo. Ti pensas sempre nun embarazo. Desde que a plantas, non desde que a sementas, porque entón teríamos que ir a 2 meses e medio ou 3 máis para atrás. O sea, se a planta ahora, fai moi ben preguntar, porque vai ocupar o sitio, por exemplo, de tomates, de pimentos, de berenjenas ou lechugas e todo. Entón, como vai a tardar en empezar a dar as primeiras coles de Bruxelas pequeniñas, mínimo 5 meses. 5. E despois dai para diante para que as coles sean máis grandes, para esperar polas seguintes, porque van medrando polo cañoto arriba, sabes? Medran nas axilas. Unha col de Bruxelas é como un coleiro, sabes, que vai botando sempre follas, e as coles de Bruxelas botas en cada axila de cada folla. Entón, sempre vai medrando para arriba e vai tendo novos frutos. Pero que conte con, a partir dos 5 ou 6 meses, hasta que teña o ano a planta. Así que lle busque un sitio axeitadiño donde non lle vai a estorbar. Danse ben as coles de Bruxelas? Sí, pero sabes que pasa? Que moita xente, como non sabe o canto tempo tardan en dar, parecelle que as miñas non me deron, a mí nunca me deron, e arrancas sin que a planta chegase a botar... Hai que darlle tempo. Moitísimo tempo, sí, porque é unha planta que tarda moito en dar. Pero depois, de que empeza a dar, ao mellor alá os 5 ou 6 meses despois de telo plantado, empeza a dar, é moi agradecida, porque sempre está botando os filliños novos cara arriba, sabes? E podeselle comer a verdura tamén, eu como a verdura, e ten un sabor totalmente diferente á verdura de col, á verdura de nabo ou á verdura de un repolo. Sabe? Casi a col de Bruxelas, ten ese toquiño como dulce, non? O que ten a col de Bruxelas. É moi agradecida, pero hai que buscar un sitio onde non estorbe. É paciencia. Un lugar axeitado para eles. Si, ten un embarazo completo. Llevado a término. Danos tempo a máis. Sí, claro que sí. Mándanos por aquí esta mensaxe Elizabeth, que nos di que nun dos teus vídeos, Nuska, ensinasles, bueno, a tua audiencia, que as flores de capuchina son comestibles e algo picantes. A súa pregunta é, todas as variedades de capuchina son comestibles? Porque esta ointe estivo buscando sementes para tela na casa e a verdade é que hai 1000 clases, salmón, trepadora, enana, e non saben por cal decidirse. Que barbaridade. Bueno, mira, eu en principio diríalle, sí, as capuchinas son todas comestibles, pero se me está dicindo
que atopou tantísimas variedades, ao mellor metémonos en funduras, porque, explícome, hai plantas que no seu día eran comestibles, pero como foron degenerando, ao facer como cambios genéticos, ao facerenlle para que sean máis resistentes, para que sean máis bonitas, para que haga un color diferente, para que haga tal... Quero pensar que ao mellor esas clases tan diferentes que ela atopa non. E a capuchina, que sí é comestible totalmente, é a que atopamos nos rejeiros, a de toda a vida, que vai en tonos desde amarillo blanquecino hasta un naranja intenso, intenso. As que hai nos rejeiros. Non todas son picantes. A flor, o sea, podeselle comer a folla, é máis a flor. A folla, cando é máis tierna, porque se non ten un sabor moi fuerte, tenche que gustar, se che gusta, podela comer de calquera xeito, E a flor, cando aínda non empezou a abrir moito, non é tan picante. Picante é cando xa ten a flor toda aberta e volvese con un toquiño máis picante. Pero, bueno, rellenas de queso están riquísimas. E cando aínda están pechadas de todo, podense incluso encurtir para facer como un tipo alcaparras, en vinagre, e comense así tamén como alcaparras, porque ademais teñen como un petelliño para atrás, como se fora o rabo dunha cereixa, sabes, que teñen así? Pois teñen así tamén como un peteiriño, e as flores tamén. Son moi vistosas nun plato. Entón, a miña recomendación é que se vai a comprar unha cousa que foi manipulada genéticamente, ao mellor non é comestible. A do rejeiro, sí, pero recomendolle tamén plantala na súa horta, porque no rejeiro xa sabemos que pase quen pase por ali, ten ganas de pis, fai pis en riba da planta. E non é moi aconsellable, ao mellor, comela. Pois mira ti, Pois ata aquí chegou este tempo de consulta, pero volveremos a abrir de par en par as portas da nosa horta particular, esta que nos leva sempre con tan bo facer nos Cachousa. A vindeira semana estaremos xa rematando o mes de xuño. A señora de xaneiro. De xuño, pasou, ao final pasou, corre o tempo, sigo instalado no mes de xuño, unha maravilla, porque estás ganando sol, xa, non? Debe ser que veixo unha raiolinha de sol e xa me vai. Volvese todo como os animais, non? E mira que eu levo aquí desde agosto, dame a impresión que empecín onte. O sea, que me está pasando tamén o tempo voando. Eso é moi bo, o tempo pasa rápido. Estou encantada de estar aquí con vos. Pois igualmente nos de terte por aquí na familia da tarde, Nusca. Ata a semana que ven. Hasta a semana que ven. Lembramos ya, se che parece, correndo o número de WhatsApp. 627-751-962. Outra vez. 627-751-962. Son as 5.